Algunha vez normalizaches que un amigo controlase o móvil da súa parella? E ti? Algunha vez ameazaches a tua parella con fotos íntimas? Algunha vez chamaches a túa parella exagerada ou histérica cando expresou as súas emocións? Mofácheste algunha vez do corpo dunha muller? Algunha vez intentaches emborrachala para ver se caía? Algunha vez quichaches importancia ao que lle gusta ou interesa a ela? Algunha vez seguiches insistindo aínda que che dixeran que non? Algunha vez insultaches se te dixo que non? Algunha vez lle enviaches unha foto polla a unha muller sen que ela cho pedira? Algunha vez pedicheslle unha mamada sen pensar no seu propio placer? Algunha vez pensaches que te debía algo a cambio? Algunha vez a presionaches para que fixera algo que ela non quería? Algunha vez unha muller contouche unha historia de maltrato e miraches para outro lado? Algunha vez dixécheslle a unha moza que non coñecías que follable estás? Algunha vez insistiches en acompañarla a casa aínda que ela non quixese? A violencia machista comeza moito antes do que pensas. Non sexas ese tipo.